¿Quieres galeguizar o tu nome e apelidos, pero non sabes como? Explícocho en menos dun minuto. O primeiro é mutar a partida de nacemento. Abonde con entregar unha instancia ao Rexistro Civil solicitando o certificado de galeguización do nome e cunha copia do noso documento nacional de identidade. Podes atopar modelos na páxina web da Xunta xustiza.gal no apartado Rexistro Civil. Con ese certificado xa podes solicitar o cambio de nome ou apelidos no teu carné de identidade. É como? Pois solicitando a comisaría que xa pedir o carné unha sinxela instancia. Para o resto de documentos, como o carné de conducir, a tarxeta sanitaria ou a do banco, abonde con presentar o certificado e o teu novo DNI para que se actualicen os datos. Lembra, todo o procedimento é de balde. E tranquilo, tranquila, todos os documentos coa forma anterior seguirán sendo válidos. Non che van quitar o graduado escolar por ser agora outeiro e non outeiro. Así que xa sabes, vai cambiando o teu ritmo.